O consultorio de Vilaxoán leva pechado dende o inicio da pandemia. A pesar das reivindicacións veciñais, dende o Sergas non reabriron o centro ao considerar que non se adaptaba á normativa sanitaria. Para poder reabrilo, eran necesarias unhas obras que a confraría puxo en marcha esta semana. Sí, por fin confesan as obras, todo ben sabido que é unha demanda de todo o pueblo e máis de toda a contorna, porque non solamente o povo e, bueno, antigos socios e asociados e demais, sino que tamén abarca o consultorio médico, abarca pues, bastante a contorna de todo Vilaxoán e todo Sobrán. A intervención permitirá, entre outras medidas, modificar os accesos para que os pacientes de medicina xeral e os de enfermería non coincidan. Valdemente vai se cambiar o que os a sala de espera para a medicina en general e cambiamos o acceso hacia o pasillo, como podedes ver, para así os que vayan para o que o ATS, sala de curas, pois non se mezclen cos de medicina general. A obra está se levando a cabo grazas ao Concello de Vilagarcía, que o cafinancia. Dende Vilaxoán agardan que con esta obra o Sergas reabre un consultorio moi necesario para moita veciñanza. É moi importante porque non é solamente o contorno de Vilaxoán, e aparte en Vilaxoán todos sabemos que, bueno, que hai moita xente maior, hai moitos xente que non pode, que non ten medios para viaxar a Vilagarcía, e entonces entre Vilaxoán e toda a contorna Faxil de Renza, aquí ven xente do Piñeiro, xente de todo Sobrán. Penso que, bueno, unha consulta ben necesaria. As obras son de carácter menor, polo que se agarda que estean rematadas ao longo dos próximos días. Aínda así, descoñécese cando o Sergas reabrirá o Centro Médico Vilaxonés.